Ben, por que comecei a escribir? Pois a resposta é moi sinxela, porque gosto de escribir e porque o paso moi ben. Eu son profundamente hedonista e debo recoñecer que a escrita é unha das actividades que máis prazer me dan. Non? Son un escritor tardío, obviamente, e máis, non me considero aínda como tal un escritor, por moito que teña publicado unha novela. Eu sempre disfrutei da literatura, desde pequeno, desde Xulio Verne até chegar á etapa de madurez, e sempre que puiden consumín literatura, mesmo devorei literatura. Pero a vida tampouco me permitiu dedicarme a estes mesteres, ou polo menos tentalo, como tentei desta vez, porque andei ensarillado en 100.000 historias, ou ben por unha cuestión de ética profunda nas cuestións da lingua, na entrada en funcionamento da Asociación Galega da Lingua, posteriormente na posta en marcha da Mesa pola Normalización Lingüística. Despois estive enliado na xestión do centro educativo no que traballo, máis tarde dedicado á política, ben organizativa interna, ben institucional, e a verdade é que nunca gocei do tempo que podo disfrutar agora, non? E iso foi o que me permitiu, con ese afán curioso que eso sí que me caracteriza e me tomen todo, pois meterme tamén a probar se realmente funcionaba iso de escribir. E descubrín que o paso moi ben, non? Creo, ademais, que a literatura, xunto coa música, é o soporte básico, non? Da creación artística, é o cerne, a médula, e que todos e todas temos unha beta artística, e o importante é dar con ela.